Bos días, Poli. Bos días, papá. Onde gustaría ir? Non sei, quizás un sitio con temperaturas máis altas. Que che parece se o comentamos a Crustacho? Moi boa idea, papi. Chamoreinos polo teléfono? Non, polo teléfono non, polo pedráfono. Ah, sí, tes razón, polo pedráfono. Quen chama? Hola, Crustacho, son Pol. Ah, hola, Pol. Que pasa? Ah, nada, é que queríamos ir de viaxe, pero non sabemos onde ir. Poderíanos dicir algún sitio? Déixame que pense. Ah, xa o teño, a Brasil. Sí, a Brasil. Sei que este no barco que usamos na viaxe a Tenerife. Pois claro, Pol. Poderíanos levar ata Brasil nel? Sí, Pol, para eso están os amigos. Poderías chamarse aos amigos? Sí, pois claro. Ata agora, Crustacho. Ata agora, Pol. Moitas grazas por chamarnos, Pol. De nada, amigo. Crustacho, podes nos levar a Brasil? Sí, Pol. Amigos, nadade a de 3. 1, 2, 3. Nadade. Ei, subide ao meu barco. Moitas grazas, mariñeiro. Non hai de que, a onde os levo? A Brasil, por favor. L'ami des animaux part dans la savane. Tu dois sauver Cory. 1000 dangers. Que sorte a nosa! Se non fora por Catalina, a tartaruga, estaríamos mortos. Veña, vamos. Seguidos en min, vou vello e pareceme que pronto morrerei. Poli, se vou con Crustacho. Agora, el será o teu pai. Non, papi, non te morras. Poli, agora eu son o teu pai. Un día díxome que en Galicia, o ensino 3,
En Oleiros hai unha charca no que o seu pai naceu. Hai moitos animaliños. Podemos quedarnos a vivir ali? Xa veremos. Parle à la savane, tu dois sauver Cory. Mille dangers, mille mystères te guetteront, mais tu as été Pero nós xa embarcamos nun cantar e nas pausadas noites brancas cruzamos un adeus con todas as estrelas. Xa chegamos. Wow, parece un sitio bonito. Dende aquí podemos ver toda a charca do colexio. Ei, mirade cantos animaliños. Podemos quedarnos a vivir aquí?